Esta tarde nos acompaña o xeólogo Francisco Canosa para explicarnos as causas de terremotos como os de Turquía e Siria, non? Así é, compañeiro, gardádeme un anaquiño, que quero probalo, pero é certo que tras os terribles sismos que se producían o pasado luns en Siria e en Turquía, pois son moitas as dúbidas que nos asaltan en torno a un fenómeno como o terremoto, non? Que realmente nos soa como un poquiño alleo, pero hoxe todas esas dúbidas van a ter resposta da man do noso experto, do xeólogo, como ben dicías, Juan, Francisco Canosa, benvido. Hola, que tal? Boa tarde. Imagino que moitas dúbidas as que te plantexan nestes días, quizáis unha das máis repetidas, aventuro meu a dicir, o feito de se pode predecir un fenómeno destas características, se existe algún sinal que podamos ter en conta para anticiparnos a unha desgracia como esta. É verdad que avanzou moito o coñecemento deste tipo de eventos naturais, pero sigue sendo unha asignatura pendente conseguir predicir estes, a veces, perigosos eventos naturais, e a día de hoxe, non sabemos o momento no que se van a producir. Sabemos as zonas, pero non sabemos o momento exacto no que se van a producir. A experiencia nos di tamén que probablemente tras un terremoto desta magnitude chegue unha réplica. Ti como experto crees que tamén é o máis probable que nos vindeiros días se repita? Sí, sobre todo cando son terremotos desta magnitude, ao liberarse moita enerxía, ese se vai mobilizando a outros sectores onde xa había enerxía acumulada e iso desencadena como efecto dominó, entonces tardará semanas, incluso a mellor meses, en relaxarse a zona e entón cesará durante un momento esa actividade sísmica como tal. Bueno, esta tarde a túa man coñeceremos un pouquiño máis a fondo este fenómeno, ¿no? tan tremendo, pero vou deixar unha pregunta lanzada, pero creo que me respostes á volta, pola conta que nos trae. Un terremoto de semellante magnitude, un fenómeno como este que vivimos estes días, podería producirse en España ou mesmo en Galicia? En 5 minutos me contestas, temos moito interés, por suposto, por resolver esta e outras dúbidas da man do experto. En 5 minutinhos estamos de volta. Vamos falar xa co xeólogo, con Francisco Canosa. Clase de xeoloxía. Moi boas. Deixábamos, antes de la publicidade, unha pregunta en todo o alto que penso que, bueno, pola conta que nos trae, é das que máis nos poden interesar. Dicías que é imposible, ou casi imposible, predecir un fenómeno destas características. Temos que preocuparnos, podería producirse algo semellante en España ou en Galicia? Posiblemente desa magnitude non. Estamos a falar de uns eventos moi severos que só en momentos ocasionais se poden chegar a producir, pero en España, dende logo, unha magnitude dese tipo, 7, próximo 8 case, é moi improbable, non? E en Galicia sería prácticamente imposible. Dicías antes, no adianto, a pregunta de Raquel, si se pode adiviñar, se podemos saber con antelación onde se van producir eses tremores. Decías, os sitios exactos non, pero a zona sí. Sí. Iso tranquiliza neste caso, non? Sí. Hai zonas que son máis propensas que a outras porque teñen máis movimento sísmico, non? Eso é. Por exemplo, esa, Turquía, Siria. O primeiro que cabe saber é por que pasa isto? Por que se producen os terremotos? Bueno, primeiro porque vivimos nun planeta que está vivo. O interior hai unha actividade, fai unhas semanas falábamos do tema do movimento do núcleo da Terra, non? Que digo que é importante entendelo porque hai quen di que ata os terremotos son necesarios. Como podemos entender isto? Dende logo, para que entendamos o planeta tal e como o temos. Se non fora polos terremotos, por exemplo, non existirían as montañas, non existirían moitos dos continentes que temos, o sea, que forman parte da dinámica natural do noso planeta. A superficie do planeta é como un puzzle feito de pezas que chamamos placas tectónicas e esas pezas están continuamente movendo, non? Estamos vendo agora mesmo un mapa das placas tectónicas e un pouco isto que nos estabas contando do puzzle, non? Para que o entendamos mellor. Eso é, esas liñas aí en vermello que se ven, serían os límites desas pezas e que están en continuo movimento. Claro, eses movimentos entre as pezas non sempre son iguais. En algúns lugares están rozando entre elas, en outro caso unha placa se afunde sobre outra e en outros lugares se separan. Entón, lóxicamente, en función diso, os terremotos que se producen son dun tipo ou outro. Porque, Francisco, escoitamos estes días moito do que é a plata tectónica de Anatolia, que sería esta no medio, está moi rodeada, non? Bueno, aí a de Anatolia estaría integrada na euroasiática. A que se vería sería a arábiga, que sería esa, e ao norte hai unha microplaca que sería de Anatolia. Entón, esa liña vermella que se marca aí, que están entre esas dúas, é onde se produciu ese terremoto, non? Eso é, aí. E agora estamos vendo que sería a extensión, non?
Aí o que se produciu é unha fricción. Aí o que están facendo esas dúas placas é movéndose en paralelo, unha respecto a outra, de acordo? Entón, ese é un dos motivos, pero sen dúbida, o desencadenante da catástrofe que tivo este terremoto foi a escasa profundidade que se produciu. Os terremotos van desde uns 5 kilómetros aos 600 kilómetros de profundidade. No caso deste, e da magnitude que tivo, case 8, se produciu a menos de 18 kilómetros de profundidade. Pode parecer moito, pero para os xeólogos 18 kilómetros é a superficie. E existen logo unha serie de variables que poden facer que sexa máis ou menos grave. O certo é que falamos do máis violento das últimas décadas, pero como ben dicía Juan, tamén do máis extenso en canto a zonas e áreas afectadas, non? Isto a que se pode deber? Claro, ao final son zonas que están en continuo movimento. De feito, o Servicio Xeolóxico de Estados Unidos estimou un desplazamento de 3 metros dentro desa zona de falla que se estende ao longo de 200 kilómetros. No caso de Turquía teñen outra falla importante que chega a Estambul, que xa ten 500 kilómetros. Pero o desplazamento que provocou este sismo simplemente foi de 3 metros? Claro, a ver, a enerxía que se acumula é moitísima. Eso dá lugar a un movimento, de acordo? Pero non polo feito de desplazarse pouco, vai a dar pouca enerxía, sino que é moita a forza que se está, digamos, acumulando en ese lugar. E un tremor desta magnitude, tremor tan forte, non desencadea na maioría dos casos nun tsunami. Neste caso, debería haber preocupación nun principio por un posible tsunami no Mediterráneo. Non foi o caso, nin creo que se agarde, non? Por qué? Normalmente, por protocolo, se soe establecer unha alerta de tsunami cando é un país no cal ten costa, de acordo? Que pasa? Aos poucas horas, moitas veces se desactiva esa alarma, porque iso vai estar en función do tipo de movimento. É dicir, os tsunamis nunca se van a producir en terremotos do tipo de Turquía, porque en este movimento non hai, digamos, modificación do océano, do que é a súa superficie. En cambio, os famosos de Xapón ou do sudeste asiático, aí o movimento foi de un afundimento. Entón, claro, ao haber un afundimento, hai unha modificación da superficie do océano que é a que xenera un tsunami. O sea, que non todos os terremotos dan lugar a tsunamis, depende das súas características. E o de Turquía non tiña esas características, por eso, ás poucos minutos, desactivouse. Sei que antes de ir a publicidade deixaste bastante claro que lamentablemente non temos unha metodoloxía para predecir con exactitude que van a acontecer este tipo de fenómenos e non sei que base científica ten isto que vou comentar, pero estamos vendo imaxes, por exemplo, en relación a isto. Hai quen di que nos momentos previos a un terremoto hai unha serie de luces no ceo, que as aves, sobre todo, comezan a comportarse dun xeito extraño. Non sei se isto se estudou con base científica en algún momento ou son un pouco mitos e lendas. No, sí que é verdade que hai a veces unhas certas relacións, ¿no? De que hai unha serie de eventos que se repiten, ou, por exemplo, que os cans o vean uns minutos antes de que se produzca un terremoto, pero a día de hoxe non existe unha evidencia científica que nos demostre que eso é a antesala de un terremoto e, sobre todo, dunha magnitude como esta, ¿no? O sea que podemos dicir que pode estar en estudio, pero non hai nada que determine que haxa unha correlación. No caso das aves, dos cans, os animais, non, que se adianten un pouquiño, bueno, ten a súa explicación, pode ser polo oído fino que teñen, non? Por esa sensibilidade. E o das luces? Bueno, aí podemos estar a falar que é un pouco como cando se produce un raio, non? Hai unha diferencia de carga, entonces cando se libera esa enerxía, probablemente a mellor ten un efecto sobre os diferentes capas da atmósfera e poda xenerar ese tipo de eventos, non? Pero, insisto, non hai todavía un estudio preciso porque non sempre se producen. Entonces, ten que haber a mellor outros factores que están implicados na cuestión e que de momento se descoñece. Podemos saber cando se poden producir, porque neste caso creo que cada 70 anos máis menos aí anda a cousa, non? Iso pódese saber con canto tempo de antelación? Bueno, o que está claro é que temos unhas zonas sísmicamente activas nas cales nun período non moi amplo de tempo se vai producir un terremoto de certa magnitude. Que pasa? Que canto máis tempo tarde esa zona en producir novos terremotos, máis enerxía se acumula. Ao día de hoxe están moi preocupados na costa de California porque levan case 100 anos sen ter un gran terremoto. De feito, les chaman o Big One, ese gran terremoto que se espera en California,
e que moi probablemente teña un efecto igual ou superior ao que tivo en Turquía. Cando? A día de hoxe non se sabe. E en Estados Unidos teñen controlada a falla de San Andrés, que é a que está asociada a ese posible terremoto, controlada ao longo de todo o seu percorrido. E sigue sendo todavía un enigma cando se vai a producir. Preocupa tamén, bueno, falábamos estes días con unha galega que se atopa ali traballando con ONG, atopase en Turquía, falamos tamén cun bombeiro de Cambre que vai ir para ali, e hoxe incluso cun capitán da UME. Falamos sempre dese temor ás réplicas. Agora xa pasaron 72 horas. Pode ser que teñan unha réplica importante agora, ali? De feito, no día de onte se produciu unha réplica de magnitude 6 e con 10 km de profundidade, que é algo que pode incluso complicar as tarefas de rescate, non? O sea que é moi probable que se vayan a seguir producindo. Lóxicamente, a medida que van pasando as horas, a posible intensidade desas réplicas vai diminuindo, non? Pero que se van a seguir producindo durante semanas, eso é algo totalmente asumible. Claro, pero as réplicas sábese, salvo raras excepcións, que cada vez son menos, menos fortes. Menos fortes. Pero neste caso, diríamos aquelo de chove sobre mollado, que acabas de decir, complicaría as tarefas de rescate. Tal e como están agora os edificios de danados, os cascallos aí como están, o persoal tentando rescatar, unha réplica, por moi pequeniña que sexa, pode ser desastrosa, supoño, non? Sí, porque ademais, se nos fixamos nas imaxes, os edificios non se destruíron como tal, colapsaron na súa base, porque este tipo de terremotos, senón que chamamos as cizallas, e o formigón non está preparado para ese tipo de situacións. Entón, normalmente colapsan os dous primeiros andares e o resto do edificio vense abaixo, non? Entón, unhas novas réplicas pode, ao mellor, crear desaxustes na parte da estrutura que quedou en pé e, lóxicamente, as persoas que poidan estar no seu interior ou no rescate dos mesmos. A estampa era cando menos chamativa porque víase nunha mesma rúa como había edificios que se derrubaban por completo e outros quedaban en pé. Imagino que o deseño estructural das construccións tamén vai directamente vencellado ao nivel da traxedia humana que hai despois dun acontecemento como este. Claro, mas aquí lle xuntamos varios factores. Primeiro, que se produciu de noite, estaba toda a xente nas súas vivendas. Despois, que estamos nunha zona donde non existe un control sobre o tipo de construccións que se está a realizar. Non sei o caso de California, pero tamén tería efectos, non? Pero aquí, lóxicamente, moito maiores. Entón, aí se pon a proba un pouco o tipo de construcción que se realizou en cada caso. E entendemos que cando se reconstrúa esta zona, sí que deberán de facer os edificios preparados para, por lo que nos estás contando, para un novo sismo que virá X anos, pero deberán de estar perfectamente estruturados. Ben, entendemos que en Galicia nunca imos vivir un sismo de 7,5, 7,2 ou con 8 en escala Richter, pero vámoslo preguntar por si acaso. ¿Cómo deberíamos actuar en caso de un terremoto de estas características? Bueno, primeiro dicir que sería moi improbable, por decir imposible, un terremoto desa magnitude. De feito, máis elevado que tivemos no tempo recente aquí en Galicia foi de magnitude 5, no ano 97. O de Triacastela. O de Triacastela, efectivamente. Home, non, a destrucción non é a mesma, pero o susto tremendo, porque magnitude 5 xa se fai notar bastante. Pero que nos fagamos unha idea, o terremoto de Triacastela habría que multiplicalo por 90 para ter a magnitude porque medra de xeito Turquía. exponencial. Claro, efectivamente. Entonces, no caso de Galicia, sería unha situación moi improbable. Pero se tivéramos a desgraza de sufrir unha situación destas, pois sempre que non estemos na vivenda, alonxarnos de edificios ou zonas onde podan caer cascallos, porque se poden desprender, lóxicamente, e se non estamos na interior da vivenda, pois debaixo dunha mesa ou no marco dunha porta, que son zonas que nos pode protexer da caída de elementos das partes altas dos edificios. Claro, que é importante a construción, non? Chama a atención que neses lugares onde cada certo tempo se producen este tipo de tremores tan fortes, tan devastadores, primeiro, que se siga vivindo ali, hai que facelo, lóxicamente, porque a vida está montada ali, pero que as construcións non se vayan adaptando aos tempos, non? Sí, sí. Non, é que é o seu, de feito, vas a certos lugares, por exemplo, poño de novo o exemplo de California, incluso os ascensores están preparados para situacións como pode ser, pois eso, un fallo eléctrico por efecto dun terremoto, non? Entón, no caso de Turquía, no ano 99 tiveron un terremoto dunha magnitude semellante e ao final non aprendimos a lección, non? E temos moitos lugares no planeta onde hai superpoboación en zona de un risco extremo, como é o caso de Turquía.
Y claro, coincide precisamente en zonas con países pues, un pouco desenvolvidos e as consecuencias pues, van a ser pues, Son fatais, lamentables. claro. Pois, Francisco, moitísimas grazas por explicarnos cousas tan complexas dun xeito sinxelo para que todos o poidamos entender. Gracias a vos. Francisco Canosa, xeólogo. Ben, Hasta logo, contado Francisco. imos